Hoxe a Fundación Amigos de Galicia, en colaboración co Centro Comercial Pontevella, realizou unha entrega simbólica de mochilas dentro da campaña Nas súas mochilas o seu futuro. O obxectivo principal é cubrir as necesidades escolares de nenos e nenas en situación de vulnerabilidade ou risco de exclusión social. Estas mochilas están equipadas e son para infantil, primaria e secundaria. A iniciativa vai dirixida a aqueles nenos e nenas das familias vulnerables e tamén en risco de exclusión social que atendemos ao longo do ano, e tamén para aquelas que por distintas circunstancias se lle fai complicado poder afrontar este gasto adicional neste mes. Logo tamén decir que a previsión, aínda que este ano sí que estamos en camiño de cubrir as solicitudes, sí que se fai un pouquiño máis complicado poder abarcar o 100% das solicitudes que nos están chegando. A previsión é facer unha entrega de 268 mochilas na provincia de Ourense. Pódese seguir entregando material escolar ata o vindeiro 16 de setembro no centro comercial. Ao longo do resto do ano tamén se pode facer acudindo a algunha das sedes da Fundación.